Bueno, hola a todos y a todas. Gracias por venir a todos y a todas. Estamos aquí para presentaros los candidatos a Alcaldía do Concello de Ourense que se van a presentar esta fin de semana, sábado y domingo, as primarias abiertas a toda a ciudadanía de Ourense. Entonces, son 8 homes, valientes y muy responsables. Entonces, voy a decir solo nombre y luego xa se presentarán ellos, ¿vale? Aurelio Prado, Martiño José Vázquez, Miguel Doval, Rosendo Fernández, Xavier Alberto Fernández, Marcos Guimarey, Carlos Miguelez, eso se mosquera que ainda non chegou. O formato que imos seguir, van falar 2 minutos, van presentarse eles a sí mesmos, e logo terán 5 minutos para presentar un proxecto de cidade ou o que queiran eles falar. Vale, o tempo está medido, vos aviso así un pouco. Tal. Entón, empeza Lito. Boas tardes a todas e a todos. Chámome Lito Prado, aínda que me presentaron por Aurelio Prado. Son educador, traballo na Diputación, no Centro de Cultura Popular aquí en Lourenzo, na vertente da cultura do Sogo. Teño unha cooperativa de explotación comunitaria ou formo parte dunha cooperativa de explotación comunitaria da terra, da que me sinto bastante orgulloso, polo seu vertente pedagóxica, onde todos os cargos son mulleres, onde a única lingua que se usa é o galego e onde traballamos única e exclusivamente con banca ética e en concreto con FIARE. Formo parte tamén da Escola de Tempo Libre Universitaria do Campus de Ourense e de alguna asociación universitaria porque a día de hoxe sigo sendo universitario, estudiante dun dos mestrados o mestrado de diversidade. Formo parte do grupo de estudios e intervencións seragóxicas e aparte, bueno, creo que todos e todas a coñecedes máis ou menos a miña pertenza a diversas asociacións de índole cultural, sobre todo ecoloxista e sobre todo con moi forte vertente social. Nesta presentación e nesta primarias, non as que nos enfrontamos todos estes candidatos, que saibades que a min no fondo me sirve calqueira e a ciudadanía debería de servir calqueira, porque únicamente imos a ser unha ferramenta da opinión da propia ciudadanía e, como non, unha ferramenta das decisións que tome a Asamblea. Xa sei que moita ciudadanía, gran parte da ciudadanía, non está acostumado a estes procesos, pero ten que entendelo todo dentro de un ambiente de unión. Tivemos que ser varios, é unha pena que non houbera ninguna muller, que é o único que lle podo achacar a este proceso, pero fomos, e eu creo me considerar, igual que a eles, valientes, xa para rematar, é que eu tiña que decir, xa para rematar, por presentarnos, e quero que a xente de Ourense, do Común, vexa nesto un exemplo de unidade, de fraternidade e moi pouco de confrontación de ideas, porque as ideas son as que vai a propoñer a ciudadanía e, sobre todo, a Asamblea de Ourense en Común. Gracias. Xa, sí. Sí, sí. Bueno, eu, hola, boas tardes, grazas a todos por estar aquí. Eu preséntome, eu son Martiño, bueno, moitos xa me coñecedes, Martiño Xosé Vázquez. Eu, bueno, son investigador aquí neste mesmo edificio, no Grupo de Estudios de Arqueoloxía e Antigüidade e Territorio. Estou en proceso de redacción da tese doutoral, bueno, que está ligada a novos modelos de xestión participada do patrimonio, non? Noutra vertente, digamos que xa é a vertente máis institucional, non? Na vertente de empresa, eu tamén como Alito son socio fundador dunha cooperativa tamén que é Xeitura, de xestión patrimonial. Tamén traballamos con banca ética, cooperativismo e demais, o xa que aí, como vedes, as ideas van a ser moi parecidas. E nas institucións, por decirlo así, considerome un activista do procomún, dos comuns, non? Nos traballamos con diferentes colectivos, asociacións e demais ligados á defensa comunitaria do territorio, entendido este como custodia, non? Se cadra non o nivel igual do compañero Miguel Doval, é dicir, non teño esa trayectoria asociativa que ten el, e preséntome, e teño que ser sincero,
En verdade, non considerándome alcaldable, sino que cando tomei a decisión de presentarme foi porque eu e un grupo de xente que estamos arreo traballando porque isto vai adiante, considerábamos que era necesario que o meu perfil estivera dentro de Ourense en Común, pois xente nova, igual de perfil pois máis técnico e demais, pero eu dixen no seu día e dixen en xuño, sigo dicindo, o meu candidato alcaldable é precisamente Miguel, porque o target de votantes a que nos enfrentamos penalizaría unha persoa da miña idade e o que quero gañar Ourense non quero gañar o alcaldía, non? Simplemente rematar dicindo que nese momento, cando nos fixemos esa reflexión que era necesario que un perfil como o meu estivera presente, non nos decatamos doutra cousa que apunta moi ben Lito, e é do perfil de muller, se esa da idade que sexa, e que debería tamén estar representado aquí, porque no fondo o que está aquí debería ser un corte transversal, e o que son arqueólogo debería ser un corte estratigráfico da sociedade ourensá, e non o é, é solo dun xénero, vale? Xa está, bueno. Boa tarde, son Miguel Doval, teño 63 anos, xubilao, e moi mal estudiante. Eu non podo aportar títulos universitarios nin nada deste tipo, por eso me xunto con estes compañeiros que están moitos máis preparados que a min. Os meus títulos teños, non son dos de colgar na parede, son dos de colgar un pouco no corazón, porque non creo no altruismo, creo na satisfacción personal. E cando faz un traballo é porque te satisface. E eu, hai uns cuantos do que estou especialmente satisfeito. É dicir, moita xente me conoce por esa loita casi tozuda porque a Molinera se convertira no que é. E entón, a mellor, a xente conoceme moito por eso. Pero eu teño outros non tan coñecidos como o trato que recibín cando estuve nos campamentos de refugiados no Sáhara. Aí aprendí o que era humanidade. Teño outro un pouco de orgullo de haber convertido a un grupo de rapaces que dicen arte urbana, grafiteros. Todos os días traballando un pouco con eles conseguimos que a sociedade transformara o vandalismo en arte, que se viran xa como un arte, e gracias a eso hoxe poder ver por toda a cidade persianas pintadas de todo tipo. Graus de area como a visita ao módulo de muller na cárcel do Pereiro é unha satisfacción persoal de haber convivido con elas un par de días. É unha satisfacción persoal que son títulos que leva un no corazón que non se poden ver. Entrar nunha casa de acollida de mulleres maltratadas que chegan de empatera e que vayan ao teatro por primeira vez. Podía estar contando así miles de historias destas que un tenas grabada no corazón, inda que ademais xente non nos poda ver. Ola, boa tarde, boa noite, grazas por estar aquí a todos e a todas. Chámome Rosendo Fernández González, vou dicir o segundo apelido por se acaso hai algunha coincidencia por aí. Nací en Rivadavia, teño 48 anos, algúns coñecenme da zona do Ribeiro. Bueno, son mestre de primaria, pero exerzo sobre todo como educador. Tamén teño o título de técnico de medio ambiente. Bueno, pois son tamén traballei na seguridade privada, son vixiante de seguridade. Bueno, pois a miña trayectoria iniciouse fai moitos anos na afiliación dun partido político de esquerdas. Tamén fun presidente dunha asociación veciñal. Bueno, durante un tempo pois estuve metido no ámbito das asociacións veciñais. Pero actualmente, pois, creo que apostei por a idea de Ourense en Común porque vin que a forma de facer política tradicional esgotou o seu modelo. Entón, considerei que esta idea de Ourense en Común, de apostar por as ideas de todos e de todas, e de facer unha aposta por unha sociedade aberta, considerei na válida, positiva e
creo que é a idea de futuro da política do século XXI, e por iso hoxe estou aquí e espero aportarvos, aportar a este partido político que novo, pois aportar ideas, frescura e sobre todo ilusión e novas formas de facer política. Bueno, pues hola, boas tardes, me chamo Xaver Alberto Fernández Posa, teño 47 anos e nacen aquí en Ourense. A miña trayectoria a nivel de empresa, estuve traballando, bueno, todavía estou, que pasa que ahora non estou fixo, estou por discontinuo, na TVG, en que 14 anos, tuve en que deixar, porque, bueno, que deixar relativamente, como porque me tuve que ir a empresa familiar, bueno, un pequeno holding de pequenas empresas que temos por problemas, bueno, por enfermedad, e me tuve que facer cargo de unha cousa que non contaba, que pensei que era máis pequena e máis fácil, e ao final me encontrei con con algo terrible, e logo veo unha crisis, etcétera, etcétera. Entonces foi donde eu, claro, que hasta esos anos eu vivía relativamente ben, fora por dos circuitos, por do que eran os políticos, etcétera, etcétera. E facerme cargo por unha empresa, tuve que ter moita relación casi institucións públicos, sobre todo aquí, en Ourense, o Concello. E, bueno, cando cheguei o Concello, por calquer cousa, unha licencia de obra, unha licencia por apertura, etcétera, etcétera, solo en que me encontraba trabas. E eu dicía, pero como é posible, se estamos en Ourense, generando empleo, por calquer permiso, por calquer cousa, en que te atopas trabas. Cando desde o Concello, o que tiñas que ter era as facilidades. Bueno, e aparte de eso, me din conta tamén que no Concello que se funciona moito o tema por dos sobres. A mí, cando o meu pai me contaba, no, mira, es que para isto hai que ir ali tomar un café, darlle un sobre, este me está tomando pelo. Bueno, pois eso é realidade constatada en que por min, que tomando un café, tens que pasar un sobre para que unha cousa que te teñen en que facer en realidad, para que non chadean para atrás, sobres pequenos. Dicíame, pero bueno, 1.000 euros, 600 euros, que me cago en diola. E esa era a única forma de que o Concello que xa aprobara unha cousa. A motivación miña, xa remato, a gran motivación miña é que teño un desencanto terrible, pero terrible, cos políticos que temos desde hoxe e desde fai por moito tempo. E nada máis, paso aquí ao meu compañero. Aí está. Hola, hola, son Marcos Guimarei. Boas noites a todas e a todos. Eu, pois, vou contar a miña historia, porque estou aquí para contala. Nací nesta cidade, teño ahora 37 anos, coñecín a emigración de pequeno. Esta cidade non digo o pulo suficiente para que miña nai encontrara traballo, e como moitas outras, buscaron futuro na administración pública, fíxose funcionaria, e como é unha nai que levou a todos consigo, pois levounos a todos a Tenerife, non? Entón, xa dende pequeno tuvecheste que enfrentar a cousas que a túa terra non che daba, unha escasez de recursos que non se refertían na vida da familiar, e levou a unidade familiar a Tenerife. Logo, despois, eu viñen para cá porque o amor que lle teño a terra e o amor que lle teño a familia, pois fíxome traer outra vez aquí. Pois fixen unha vida normal, estudiei na Universidade de Vigo, traballei en empresas de Compostela, e despois, ao final, acabei na Universidade de Vigo, levando un proxecto europeo, polo que íbamos contando polo mundo adiante, o bo que era Galiza, pero non estábamos completamente convencidos, non? Estábamos intentando explicarlle o bo que era a dieta atlántica para levar unhos hábitos de vida saudables. Sen embargo, dende Europa non chegaron a conocer todo o bon que éramos, porque algo faltaba. E foi nese período de tempo, no ano 2011, cando, querendo ir rápido, fundei un partido político con dous amigos máis. É dicir, fundar un partido político son tres persoas. Fundamos o IPOU, Iniciativa por Ourense, un partido que foi rápido pero que non iba a ningún lado. E foi Ourense en Común, 4 anos despois, a ferramenta que CECAIS estábamos buscando xa no 2011. Pero apareceu no 2015. Dende o primeiro momento, pois, os tres amigos e algúns amigos máis, pois dixemos, esta é a plataforma que realmente buscábamos para cambiar as cousas desta cidade.
¿Listos? Bueno, pois boa tarde. Eu creo que a maioría de vós xa me conocedes, pero para os que non me conocedes, me chamo Carlos Migueles, participo en Esquerda Unida dende fai uns anos, levo a responsabilidade das tarefas de comunicación dentro da organización, e moita xente me pregunta por que participo agora en Ourense en Común. Eu contestolle que, bueno, que máis ben que participar, co que fago en Ourense en Común, que é implicarme. Juan Gómez Jurado, moi gráfico nunha das súas novelas, fai unha diferenciación de que a diferencia entre implicarse e participar, e el dice que nun plato de ovos con chourizo a galiña participa, pero que se implica de verdade é o porco. Entonces, en base a isto, o que decido é implicarme. Implicarme para min supón moitas veces perder tempo do personal, de cuidar a miña familia, de cuidar aos meus amigos, en beneficio de intentar loitar por o que eu considero que debe ser un concello máis xusto para cos veciños, en loitar por o que considero que hai que antepoñer os intereses do colectivo, os intereses do común, por diante de intereses personais e por diante de intereses empresariais, sobre todo. Bueno, por certo, non teño o currículum que teñen aquí os meus compañeiros. Eu simplemente levo traballando dende os 17 anos, sempre vinculado ao tema da construción. A burbulla inmobiliaria me arrollou literalmente. Pasei de estar, bueno, como estaba a xente que estaba involucrada nos traballos da construción, a dispoñer así dunhas cousas que prácticamente materiais, de un momento a outro, pois, quedar no paro. Levo prácticamente un par de anos sin traballar, un ano sin prestación xa. Entón, eso é o que, por eso mismo participo en este tipo de cousas. Participo en este tipo de cousas porque temos que mudar de base este mundo. Temos que empoderar a cidadanía e ser nós quen de resolver todos os problemas que nos plantexa a vida, que temos en común entre todos. Bueno, máis nada, vamos a ceder a palabra de novo, creo, aí xa está facéndome señas Ángeles. Entón, creo que lle toca a Lito. Bueno, ahora van a falar outra vez, na mesma orde, 5 minutos cada un, sobre o que queira. O sea, a súa idea de xa, o proxecto que han pensado para Ourense en Común, tendo en conta que o programa está todavía sin desenrolar, o sea, que son ideas que teñen eles, que están compartidas porque se debatiron en mesas de traballo, pero que poden falar do que queiran, vale? Bueno, eu vou a tocar dous temas, sí, diversidade e transparencia, porque me parecen interesantes, se poderían tocar máis, mas só temos 5 minutos. Tamén deixar claro que agora sí podes poñer as miñas ideas, mas as miñas ideas van a estar supeditadas, lóxicamente, ás ideas de Ourense en Común e ás ideas da cidadanía, que para iso, dende Ourense en Común, se implementarán todas as ferramentas necesarias de participación real e efectiva. Non entendendo por participación o que me decía en tempo, na época de Cabezas, o concelleiro de participación, que era que xa os barrios participaban en moitas actividades, en caje de bolillos e tal, senón participación real en tomas de decisións, sí? En canto a diversidade, a mí me gustaría ver un Ourense para todos, que respetar a diversidade. Todos somos distintos, todas somos distintas, e entendendo a diversidade como unha diversidade cultural, unha diversidade na procedencia, unha diversidade afectiva sexual, unha diversidade na discapacidade, nas distintas discapacidades, unha diversidade entendendo que calquera pode tropezar alguna vez e que ten dereito a unha segunda oportunidade. Sobre todo centrándome, porque xa empeza a ser, sabedes que as cidades están diseñadas por unha maioría que pode, normalmente, un home traballador que está activo laboralmente e que exclúe a todo que señan pequenas minorías. Pero que se xuntamos todas esas minorías, acaban sendo unha maioría, que ao final non ten a cidade diseñada para elas. Estou pensando en xente con distintas discapacidades, e sería moi doado eliminar dunha vez as barreiras arquitectónicas. Incluso sería máis doado para todos. Xa seña futuras mamás e futuros papás que teñen que andar co carrito, ou unha persoa que ten que andar nunha silla de rodas, e que sería moi doado implementar, e casi sin coste para nós, e si para coste, para eses constructores especulativos que temos por aí adiante. Unha cidade onde
as beirarrúas sean beirarrúas libres, sin papeleiras, con concentración de sinais para xente que ten dificultades visuais, con distintos tipos de pavimento. Unha cidade para adaptada tamén para os nenos, segura, con frenos nas saídas das escolas, con elevación dos pasos de peós. Unha cidade que fomente a participación, olvidando os idadismos, que se valore as persoas maiores, non como ese desfeito que xa non sirve, porque legalmente decidimos que a partir dos 67 anos agora, unha persona non sirve, aproveitando as súas experiencias, experiencias das que a teña, a través de facilitación de espacios onde podan compartir esa experiencia e ese poso, facilitando encontros intergeneracionais con outro sector da poboación que tamén sufre idadismo, os xóvenes, sabendo, intentando resolver os problemas que se atopan no seu lecer, facilitando espacios de encontro, tamén intercultural, vale? Aproveitando outras culturas. Chámame a atención que cada vez que falo de cidadáns e cidadás, ourensás, xitanas, naide se acorde que teñen DNI do Estado español. E son cidadás. E ao millor non é políticamente correcto, pero eu quero que tamén seña a súa cidade, porque é de dereito que esta seña a súa cidade, igual que cidade para aqueles que teñen que vir aquí, igual que nós tivemos que ir a outros sitios, e podernos enriquecer coas súas culturas e coa nosa, facilitando espacios para precisamente facilitar ese intercambio de culturas. E podería seguir falando moi, pero é moi limitado, e sí que me gustaría falar da transparencia, porque é unha parte moi importante. Un minuto, moi rapidamente. Aqueles que se presenten de Ourense en Común deberían, unha, presentar todos os anos despois da renda, da declaración da renda, a súa declaración da renda e todas as súas posesións, que señan públicas. A senda dos representantes de Ourense en Común ten que ser pública. Calquer cidadán, en calquer momento, ten que saber con quen se reúne, canto tempo e de que tema se vai a tratar. Transparencia en todos os procesos. E podría seguir, pero creo que me queda un minuto nada máis. E se queredes despois preguntar por máis temas, por favor, aquí estou. Igual que os meus compañeros. Empezo. Eu vou empezar con unha reflexión. Como son 5 minutos non vai dar tempo a moito, entón empezo con unha reflexión sobre o que penso, como penso que debería gobernar obedecendo Ourense en Común, e despois unha segunda parte que sí que igual é o meu modelo de cidade, non? Pero coido, precisamente como comentaba a compañeira, que como o programa todavía está por facer, o ideal é como vimos implementar ese programa, non? E non tanto o que eu pense, inda que eu coido que vou acordar coa maioría das cousas, é dicir, eu alito nomeo presidente da mesa de diversidade, non? E eu creo que precisamente eso é o que temos que conseguir, non? Eu creo que Ourense en Común está se organizando, de momento a estrutura organizativa que implementou traballo en barrios e mesas técnicas. Esa é o traballo dende fora, non? Unha vez que entremos dentro, como imos implementar eso a nivel municipal, non? É a terna pregunta. Pois eu creo que replicando en certa medida o que se está facendo fora. Como e para que? Respondo primeiro de para que. Se me preguntades a min cal é o teu modelo de cidade en tema de vivenda, bueno, pois eu diría, bueno, pois unha cidade no que decidan na mesa stop desafiuzamentos, é dicir, e colectivos implicados, xente que está metida en neses ámbitos, non? Obviamente na miña área pois igual eu teño certo máis criterio, pero tamén é necesario que estén outros protagonistas metidos, non? E no referido aos barrios, o mesmo, é dicir, eu aposto por descentralizar por completo a xestión municipal, implementar o modelo de distritos e que as asociacións de veciñas, das que vos pode falar moito mellor Miguel, sirvan un pouco como canalizadores, como reactivación dese poder cidadán organizado en nodos
próximos, ¿no? Cando estivemos traballando nos barrios, comentábanos que o único mecanismo de transmisión concello-asociación ou tecido asociativo é Radio Ourense Cadena Ser, o chamamento das queixas, ¿no? Pois, obviamente hai algo que non está funcionando aí, ¿no? Entón, eu creo que ese sería o modelo ideal, ¿no? Despois, si eu... Se me preguntades cal é o meu modelo ideal de cidade, claro, dependendo para que, non? Eu, na miña área, que é un pouco máis relacionada con territorio, desenvolvemento, urbanismo e demais, e eu creo que aquí vamos a coincidir Marcos e eu en parte, para min Ourense debería ser, que é o que seguramente defende Marcos, unha Smart City, é dicir, unha cidade inteligente que se pensa a sí mesma, en tanto en que nos temos varios proxectos, onde imos, bueno, a determinadas asociacións, temos feito proxectos con Miguel, onde son os veciños os que nos pensan, os que nos expresan os lugares que teñen valor, e non o que dende fora se di que ten valor, non? Entón, eu entendería Ourense como unha Smart City, unha cidade inteligente que se pensa e se regula a sí mesma para ver que demandas, que necesidades ten. O modelo perfecto a aplicar isto sería o Plan Xeral de Ordenación Municipal, non imposto, é dicir, unha cidade que está perdendo poboación, non lle poden decir técnicos que a necesidade de poboación nos próximos 15 anos será de 30.000 vivendas, non? Porque estamos perdendo poboación. Eso que leva, que os técnicos que están interesados, se sinto polo meu gremio, estamos interpelando a un plan, a un pexón, precisamente porque a nosa ferramenta de traballo, non? E entón eu faría unha Smart City, cidade inteligente neso, pero para min a cidade debe ser vivida. Entón eu levaría o modelo da Slow City, unha cidade saudable, pero unha cidade saudable de verdade, non o que temos a día de hoxe. Cidade saudable non é que te bañes nunhas pozas, unha cidade saudable é que o tren que te leva as pozas non bote fume, non? É dicir, unha cidade que se pensa dende o inicio, dende o urbanismo, todas estas propostas que facía Lito encaixarían de pleno nesa cidade saudable, unha mobilidade sostible, onde o transporte urbán este pensado. Nos temos feito traballo nos barrios e a maioría do transporte urbán non chega aos seus centros de saúde. Isto non é unha cidade pensada, é unha cidade que vai cara adiante, pero non é unha cidade que se pensa a sí mesmo. Entón, eu creo que o ideal sería unha cidade que teña unha estrategia de cara a futuro. Eso é o primeiro, non? E nesa estrategia que sempre se nos vende, que é o termalismo, eu coincido, pero o termalismo entendido nun senso contextual, é dicir, non só o termalismo para que veñan turistas aquí a bañarse, que eu doulle toda a razón ao mundo que din, a xente que din que Ourense ten que ter un balneario, porque lembremos que o turismo de saúde, os balnearios son recoñecementos médicos, é dicir, é saúde e un spa non é. Pero eu entendo o termalismo nun senso total, é dicir, cando falamos de cidade saudable, a xeotermia está aquí, está baixo os nosos pés, hai xente, hai compañeros na universidade que están traballando neste eido. Por que non está implementado? Por que non hai unha relación directa concello-investigación, investigadores-concello? Eu teño liñas de investigación aquí sobre temáticas de Exipto. Eso non ten lógica, non ten lógica, é dicir, cando non sabemos se o Castro de Oira é un castro ou se o castelo da Carballeira foi asaltado uno, é dicir, ves, si me tiro, me tiro. E para rematar, simplemente, pues quedome solo coa estrategia de termalismo, entón, interesante no eido turístico, pero tamén interesante no eido enerxético, para que sea unha cidade saudable, e interesante tamén no eido industrial. Non perdamos de vista, a ver Marcos se o lanza mellor, que a mí non me queda tempo, pero todas as propiedades e os produtos que se poden derivar de aí, é dicir, dende produtos cosméticos e outras cousas. Perdón. Bueno, despois seguimos. Entonces vamos a ver que cidade queremos. O meu título sería Sumar barrios, sumar parroquias. E teño un soño porque tanta implicación no movimento veciñal como o movimento veciñal que hai, creo que esa é a ferramenta que non temos que, digamos, aplicar a didática, senón a creación de hábitos de participación. Respetando moito a xente que está elaborando o programa de Ourense en Común, hai algo que vai no programa seguro, e é a supresión das privatizacións dos servicios públicos. Un servicio público privatizado non permite a participación cidadá. O único que permite é buscar rendabilidade para unha empresa, pero non permite a participación de cidadá. Entón, hai que municipalizar eses servicios, ou se non fosen rentables para o concello, por poñer un exemplo, non sei se costa ou non costa os volardos para entrar no casco vello,
pero se costa, eu rapidamente que o suprimo. Hai policía municipal e hai, e temos que educarnos en respetar as zonas, e iso é o que temos que facer. O soño é reconducir e aproveitar todo ese movimiento veciñal que está aí, reconducilo en grandes áreas, non en parcelas minifundios, sino que facer a concentración parcelaria das asociacións, grandes áreas. San Francisco non pode ter 5 asociacións, a Carballeira non pode ter 2, así multiplique, e logo sin eficacia. Eu soño en asociacións de veciños grandes, potentes, xeradoras de emprego, porque tamén son xeradoras de emprego si se organizan. É dicir, porque nos barrios non hai unha guardería infantil. É porque non hai, se a pode organizar, asociación de veciños entre xente parada do seu entorno. Porque os comedores escolares non se poden poñer en marcha con veciños do barrio que están no paro e que aportamos cada un 4 pesetas e temos comedores por nosos fillos. É dicir, é que unha asociación de veciños é outra historia moito máis alá do que estamos acostumados a ver. É dicir, revitalizar as partes culturales do meu barrio é outro traballo que temos que facer, é que estamos acostumados, é dicir, mentalizarnos. Unha subvención non é unha limorna, non é un regalo, é un dereito, e ese dereito vale usar incluso para indicar, facer reivindicacións incluso a quen che dá a subvención. Entonces, creo que todo ese mapa de asociacións colocadas estratégicamente, organizadas, potenciadas, son a ferramenta que temos que usar para que a participación cidadá de todos e todas os veciños de Ourense sea real, de verdad, que cando se elabora un plan de ordenación non sean técnicos que teñen unha visión persoal e particular da cidade que eles queren, pero non lle preguntamos aos nenos, non lle preguntamos aos maiores, non lle preguntamos aos barrios. De repente chegas a un barrio, aparece unha grúa, unhas máquinas, empezan a facer unha obra e ningún veciño sabe que se vai facer. É dicir, non se pregunta a nadie que é o que queres, porque o veciño é o que pisa o charco todos os días. Entón é o que tens que preguntar antes de facer as cousas, e posiblemente así corregirías moitas cousas e aforrarías moito dinheiro. Creo que usar por, está mal expresado, pero quero dicir eu que mezclar persoas maiores con nenos, con novos, é unha riqueza que nos beneficia a todos. É dicir, agora guarderías por nenos e geriátricos por maiores. É dicir, creo que ese rumbo vai moi, moi, moi equivocado. Creo que hai que mezclarnos todos, maiores, novos. Eu son maior e estuve mezclando con toda esta tropilla que teño ao lado e estou aprendendo todos os días, a costa de un montón de traballo, pero estou aprendendo. Por eso estou aquí colocado, porque tú estás un pouco todo meterte neste fregado a túa edad, pero con esta xente aprendo todos os días, e entonces hai que botarlle valor, e un que xa se meteu en tantas locuras, esta outra locura máis, que me fai ilusión por quitarla para diante, porque creo que somos capaces de transmitir esa ilusión ao resto dos cidadáns. Bueno, vamos a ver, eu estou bastante de acordo co que hasta agora se dixo aquí, de tanto do tema da transparencia como da actuación dese código ético. Eu diría máis alá de que penso que tal como hoxe se está postulando a política municipal en Ourense, necesita totalmente un cambio. Entón, eu proporía un código ético de actuación, sobre todo nos plenos, para que realmente fosen foros de debate, que realmente pois se tratasen os problemas dos veciños, non?
Estou de acordo tamén con Miguel en que unha cidade para todos e para todas debe ter en conta a veciñanza e hai que potenciar moito o das asociacións veciñais. Creo que son esa célula inicial na que hai que, da que hai que partir e que deben ter voz para escoitalos no concello e para telos en conta nas problemáticas no día a día. Estou tamén por un pacto pola igualdade. E cando falo da igualdade, falo dunha igualdade de integración de todos os colectivos. Agora mesmo, fai uns momentos, pasou por ali o compañeiro, viume nunha carpa de Alcer. Eu son socio e colaborador desta asociación, como con outras que tamén teño participado. Falar de integración de colectivos desfavorecidos, unha solución para as panas termal, por exemplo, ou para Regaqui, colectivos que deben ter a mesma presencia que calquera de nós, porque forman parte da sociedade e desde logo teñen moito que dar a esta sociedade. E logo, por suposto, pasar aos proxectos e aos problemas e tamén as inquedanzas que ten esta cidade. Falar de proxectos como a conexión do AVE, a estación de Aponte, a ver ese acordo que temos que ter para dunha vez por todas definir ese modelo de estación que queremos. Vou concretando en algunhas cuestións particulares, como, por exemplo, os proxectos da autovía da 76 con Ponferrada, da de Lugo, e dos centros de saúde pendentes. Que pasa co centro de saúde do 21 e do Couto? Tamén queríame referir á cidade de Ourense como terceira cidade galega. Creo que moitas veces nos esquecemos de que Ourense, esa cidade da que a veces pouco se fala, pode ser o gran pulmón do interior de Galicia. Creo que debe ter, e perdonádeme se utilizo aquí a palabra, discriminación positiva hacia esta provincia e esta cidade, ofrecendo a posibilidade de que as institucións, as que lles corresponda, creen as infraestructuras necesarias para que Ourense e a súa provincia poidan crear infraestructura, sobre todo industrial, para dar traballo á xente que temos aquí. Porque necesitamos fixar poboación. As persoas son a riqueza desta terra. Tamén un pacto por o transporte metropolitano. A ver se dunha vez por todas nos poñemos de acordo e logramos ese transporte metropolitano necesario para Ourense, que logo vai beneficiar tamén ao comercio e a todos os veciños. Eu soltei tamén unha idea, pensaba nunha idea que pode ser unha idea de futuro, que ao mellor pode estar máis ou menos no eido tamén desto do transporte, que sería implementar xunto con outras asociacións e con outras con outros dirixentes, pois alternativa dun transporte alternativo público de calidade referido, e refírome aos trens de cercanías que poden achegar a esta cidade e ás comarcas máis cercanas. O referente do termalismo, inexcusable, non? É dicir, ese tema xa se tratou antes. Xa sei que falamos de que estamos en pañais da creación do que logo vai ser o programa electoral. Pero, bueno, son pinceladas e creo que son temas que a tratar. A iniciativa, os impulsos de iniciativas empresariais para lograr ese hotel balneario que implemente e que complemente o termalismo que xa temos. É fomentar clarísimamente o Ourense cultural, o apoio ao noso patrimonio histórico, porque hai no que poñer en valor. E tamén é unha riqueza que logo vai redundar na economía, non cabe dúbida. Aposta polo pequeno comercio. Unha colaboración coa Asociación de Empresarios e, desde logo, tamén a potenciación dos viveiros de empresas. E, como non quería esquecerme do campus universitario, o campus universitario tan vital e tan necesario, mantendo o que temos e potenciar novas ideas que logo poidan os nosos universitarios poder ter formar prácticas aquí. En definitiva, crear un Ourense sostible que tamén mire cara hacia o Miño e potencie eses recursos e o pulmón verde que o desenrole e que entre todos formemos pois unha cidade para todos e para todas. Ese Ourense que en definitiva buscamos, Ourense en común.
Sí. Bueno, pues a mí ahora xa non me queda que por falar moito, porque, bueno, aquí os meus pues, compañeros, eu, pues, basicamente, temos as mesmas pues, ideas, porque que detrás nosa hai un equipo de moitísima xente que está desenrolando pues, proxectos polos barrios, traballando pues, en conxunto con opinións pues, personales, etc. Entonces eu, desde a miña visión, vou ser un pouco máis pragmático e vou dar o que sería pues, a miña visión pues, por a cidade, pues, en líneas pues, xerales, e logo vou entrar un pouquinho solamente en algún tema por determinado, como pues, o comercio, etc. Bueno, pues eu, a miña cidade, por Durense, artellaría en varias áreas. Unha delas fundamental vai ser pues, a chegada pues, a Urense por Doave. De aí temos que relacionarlo co termalismo, co comercio, cos servicios, ca industria e co turismo. Se relacionamos todo isto, ten que ser para un fin. E o fin que eu propoño pois, para Ourense é crear empleo, e máis empleo, e empleo de calidade. Bueno, e agora vou a tocar un poquinho pois, estas áreas todas, pero moi brevemente. O AVE, temos que estar preparados para cando chegue, pois o AVE, non despois chega o AVE, bueno, agora empezamos a implementar pois proxectos, por decir, non, señores, se o AVE chega no 2018, pois oxalá, non sei, será por 2018, pero bueno, xa temos que ter pois os proxectos feitos, pero todo, o proxecto por de cidade, tanto no casco vello, como nos barrios, como a proxección pois industrial, pois etcétera, etcétera. Outro tema pois, en que vou tocar, que, bueno, a mí particularmente, como viví moitos anos por no casco vello, e eu por me acordo de cando era novo, que había unha gran, bueno, aquí hai xente moito máis maior que eu, que había unha gran sala, un gran pois, edificio, onde estaba a CIGA, creo recordar, que era unha gran casa pois, de baños, que era pois, un edificio pois emblemático. Bueno, ese pois, edificio tirouse. E ora hai ali pues, un solar onde se quere construir pues, o famoso hotel que le vai parado por problemas políticos entre promotores, os antigos alcaldes, pues, etcétera, etcétera. Bueno, a miña proposta, bueno, é a proposta pues, que temos todo, ¿no? De unha delas de facer pues, Ourense unha cidade termal a nivel estatal. Que cando salga pues, na prensa ou na televisión, pues, Ourense, en que se vexa como unha cidade pues, termal, que sea o que nos identifique con aguas quentes e curativas, que iso é un tema que pues, todavía por moita xente pues, o ten así. Cal sería a situación pues, ideal para facer el gran pues, hotel balneario? Bueno, aquí hai varias opinións, pero todos coincidimos que o sitio pues, o mellor sería cerca do casco vello, chámese Josefinas, chámese Cárcel, chámese Plaza, etc. etc. Bueno, e a partir de aí... Outro tema que eu tamén estuve pues, estudiando, porque teño varios pues, amiguetes pues, en Ourense, que son pequenos pues, empresarios, que teñen pues, comercios, fondas, algún hotelucho. E un día dixo, mami, eso por o tema termal está por moi ben, pero mira, eu agora comprei aquí pues, un edificio bello e tiña ganas pues, de facer unhos jacuzzis e tal, pero claro, se fago un jacuzzi, como fago para ter aquí pois, pois agua quente, agua pois, termal? E dixo, oye, pois me estás dando unha idea pois, fantástica. Desde pois, o concello, pois intentar que todos os hotéis que les queran, que se faga unha condución de aguas dos manantiales que hai, pois aciales, eso sí, pagando pois, un canon, pois evidentemente un canon pequeno, como se tuvera morgas, algo así pues, parecido, para que eles tamén podan, desde os seus hotéis, en que promocionarse como pues, hotéis pues, ou fondas con baños termais. Bueno, eso eu, pues, máis que nada, o que estou sacando son pues, ideas que, bueno, que seguramente moitas xa van pues, no programa. Onte tamén escuitei a un compañero que pues, con unha idea pues, moi boa, que eu tiña pues, idea de que pues, en Ourense había pues, unha zona pues, industrial, pero non sabía pues, moi ben por qué, e resulta que sí. Ourense, pues, a cidade, conta con unhos terrenos pues, industriales que están aí parados e que non se fai nada. Pois, home, pues, a proposta pues, está clara. Ceder esos terrenos ou gratis
gratis, fixate, pois estou dicindo cedelos gratis ou uns precios moi baixos a xente que se comprometa a facer aí pois industrias ou almacenes ou calquer cousa, pero comprometendo, sabe, que usted non se preocupe, vai ter os seus 500 metros cuadrados, os seus 300 metros cuadrados, vai poder colocar aí pois a súa fábrica, pois a súa industria durante pois uns X anos con un alquiler pois baixísimo, pois etc. E se comprometa, xa está. Ostras, é que me quedaron un mogollón por de temas, macho. Se me deja solamente pues, un minuto máis, pues, implemento. Joder, é que teña todo pues, estudiado, pues, implementado, xa remato, que xa me meto solamente por no comercio, porque procedo tamén por unha familia que tuveron pues, en que comercios, pues, que no casco bello, por eso unha cousa en que me toca pues, bastante. Paso xa por o comercio directamente as ideas para o comercio do casco bello. Eu creo que se debería facer un plan especial para o casco bello que todos pues, os locales estuveran pues, enfocados a temas culturales e de ocio e tamén pues, comercios a temas de artesanía, pero todo eso dentro de un tema ecolóxico, natural e práctico. Por exemplo, comercios que se podrían colocar ali, artesanos, por de queixo, de viño, dulces, pues, embutidos, pues, etcétera, etcétera. Por de roupa de donde se fan liño, etcétera, etcétera. Bueno, paro, veña. Que xa me preguntaredes, pues, despois, pues, se me queredes pues, preguntar sobre pues, o comercio, que teño por na cabeza ideas, que casi todas irán pues, implementadas aquí pues, cos compañeros. E unha cousa máis, e última. Si a min por non me votades, non me importa, porque eu teño uns compañeros que calquera deles é como eu ou moito por mellor que eu, nada máis. Gracias. Hola, coido que vou empezar recollendo o guante que me botou Martiño. A gran cuestión que temos que plantexarnos aquí é a cidade que queremos para dentro de 20 anos, non? Para dentro dunha xeración. Esa é unha decisión estratégica que é unha das que pode definir a Ourense en Común. Ourense en Común ten que buscar a súa estrategia de cidade para tela todos presentes e acadala, o mellor non en 4 anos, non en 8, pero si ter unha esperanza de futuro de cara a 20 anos. Cando Martiño falaba moi ben da Smart City, a Smart City é unha traducción de inglés que se dice que é a cidade intelixente. Eu o que quero decir é que as cidades xeneran datos e gobernar xenera datos. Temos datos constantes do consumo eléctrico, do consumo de auga, temos os datos de onde temos problemas de saúde nos barrios e onde non temos, é dicir, podemos facer estadística para saber que esperanza de vida hai nunha calle é completamente distinta a esperanza de vida que hai noutra calle. Cando falamos de datos e falamos de cidades intelixentes, o que queremos decir é que eses datos ao final sean públicos, e os ser públicos é onde enlazamos co delito que é a transparencia. Cando temos datos públicos, o que aparece é a transparencia. O que aparece é despois que nadie pode coller cousas do común e usalas para beneficio propio. Por eso é necesario que as cidades empecen a virar cara a intelixencia, virar cara a compartir, porque realmente vou vos decir que o mundo é completamente plano. E vos, cando vos diga que unha mercadoría da China está aquí en 2 días por Amazon, é que o mundo é plano, xa non hai distanzas. Logo, entón, nos temos que situar a nosa cidade a unha escala mundial. E cando falamos de estrategia e falamos de termalismo, por exemplo, esta é unha decisión que sí que non compete solo a Ourense en Común, é que temos que alinear a 107.000 persoas que non están hoxe nesta sala. Ese é o gran reto que nos temos que plantexar. É dicir, que non somos Ourense en Común e temos unha visión de futuro, pero existe outro Ourense que, aunda sendo común, non está nesta sala. Ese é o reto que nos temos que plantexar. Temos que alinear unha cidade para dentro dunha xeneración. É un tamaño reto. Como se consigue eso? Conciencia. Porque Martiño tamén está aquí na universidade, sabe como son os procesos, a metodoloxía científica, non? Temos moitas veces que ensaiar cousas, temos moitas veces que equivocarnos, temos moitas veces que sobre o erro rectificar e volver a ir.
pero que temos en común é Ourense, e non o temos que deixar esmorecer polo río abaixo, non? Temos que buscar entre todos unha estrategia. Eu son o primeiro que non ten a certidumbre de nada. Eu sempre me estou cuestionando as cousas. E iso é o que ao final significa unha cidade inteligente, unha cidade que sobre sí mesma evoluciona, sobre sí mesma ten datos, e sobre sí mesma vai buscando un horizonte distinto para todas e para todos. E cando se fala de traballo, é moito máis complexo, porque as dinámicas laborais están cambiando constantemente. Pero nós temos que ter o noso xeito de ver o mundo. E no noso xeito, prácticamente podemos encaixar o mundo. É dicir, cando nos saíamos como afiadores polo mundo adiante, levábamos o noso traballo con nós. Levábamos a nosa lingua con nós. O barallete foi unha lingua implementada por Ourensáns e que foi polo mundo adiante. E o mundo adiante, oxalá, me salió el oxalá de la canción. Pois no mundo adiante, si chegamos a ser é unha terminoloxía moi inglesa, que é o best in class, o mellor da clase, sendo afiadores, vendría xente de todo o mundo a fiar os coitelos aquí, que sería unha imaxe un pouco moito máis alá do que é unha cidade. E despois, para enlazalo todo eso, é necesario que nos estamos aquí representando un Ourense en común, pero é necesario tamén que asumamos unha responsabilidade política, porque eu asumo que cando eu intento modificar unha cidade, pois podo me equivocar, pero non é a Asamblea que se equivoca. Se eu diseño unha cidade para un futuro, eu teño o deber de asumir unha responsabilidade do que estou facendo, presentándolle á Asamblea, presentándolle á cidadanía, pero asumindo unha responsabilidade de como se ve unha cidade. Grazas, Marcos. Bueno, pois nada, eu esta mañá cando me propuxeron que tiñamos que preparar un tema para tratar aquí nesta sala, decidín por a igualdade de xénero. Como podemos ver aquí ahora mismo, hai 8 homes e unha gran tristura que non haya ninguna muller. Entón, qual é o meu asombro cando me poño a hurgar entre a páxina do Concello no seu portal de transparencia. Me poño a hurgar e resulta que o plan que temos hoxe vixente no Concello de Ourense ven de atrás, nace no ano 2009, a Xunta de Goberno aproba unha adxudicación provisional para contratar a elaboración do segundo plan de igualdade do Concello de Ourense. Este plan se elabora ou elabora unha consultoría privada, por certo. A consultoría se chama Sánchez Albornoz, é un dato simplemente para que coñezades. A broma nos costa sobre en Sanz 30.000 dos nosos euros, 30.000 euros por elaborar un plan de igualdade. Plan que, por certo, non está dando resultados por o que podemos observar aquí, nin de lonxe os que procura. Bueno, máis me sorprendo todavía cando leo que o 4 de febreiro de 2011, 2 anos despois, o Concello aproba no Pleno a Ordenanza Municipal de Promoción de Equidade de Xénero. Carlos, que é un tío curioso, sabe abrir dúas ventanas de internet ao mesmo tempo, se pon a comparar o documento feito por a consultoría e o plan aprobado por o noso goberno municipal, e resulta que é un corta-pega. O sea, eu personalmente non creo que sexa a maneira de facer un plan deste tipo. Eu considero que ten que ser os axentes implicados, asociacións que estén implicadas no movimento, as que se teñan que pronunciar. Por eso considero que Ourense en Común nese senso está traballando moi ben, porque se está ponendo en contacto con técnicos e con xente que entende de cada un dos temas, e é o que vamos tratar de plasmar no noso programa. Inda me sorprende máis cando sigo lendo e digo, bueno, pero voulle botar un vistazo, porque o mellor, oi, gastámonos 30.000 euros, aforramos o traballo aos nosos políticos no Concello, porque yo fixo a consultoría, pero o mellor pode ser un bo plan, e pode ter unhas ideas moi boas. Cual a miña sorpresa cando a entradilla de cada un dos artigos máis ou menos ven dicindo o seguinte: as medidas. O Concello impulsará accións, puntos suspensivos. O Concello valorará oportunidade. O Concello colaborará con asociacións. O Concello promoverá,
o Concello comprométese, o Concello estudiará posibilidade. O sea, non hai en todo plan que eu pudera ver, tampouco botei media horiña lendo, tampouco unha cousa moi grande, non hai ninguna medida concreta, non se establece ningún solo mecanismo de control para ver se se levan a cabo estas propostas, repito, entre comillas, porque poucas atopei, non se establece ningún mecanismo de control e, por suposto, non se establece un mecanismo por o que se diga se estas medidas non se levaran a cabo antes de un plazo, pois que os veciños poden decir, oigan, ustedes non están facendo ben o seu traballo, aquí sabedes cuáles son os plazos. Os plazos son cada 4 anos e non hai outro. Para iso, Ourense en Común tamén establece un proceso revogatorio para os cargos públicos, que en caso de que non estén cumplindo cos planes que tuvieran diseñados, se lle pudera dar puerta, pero no primeiro minuto. Despois, por a miña parte, eu entendo que o programa se está elaborando colectivamente, pero eu tamén me comprometo a que, se non son eu, alguén será do noso entorno, que propoña unha serie de medidas concretas e que se teñan que levar a cabo en materia, sobre todo, de emprego femenino. Hoxe en día, en Ourense, hai 15.000 mulleres no paro, en desemprego, desempregadas. Entón, dende aí, nos temos que traballar na creación dun foro participativo de mulleres como espacio de comunicación, coñecemento e igualdade de xénero. Tamén temos que traballar na creación dunha oficina de dereitos civiles e de libertades públicas. Hai que habilitar unha liña específica de asistencia para que non haya discriminación por motivos de xénero. Temos que realizar campañas de difusión entre as traballadoras e traballadores, dar medidas de conciliación de vida persoal e laboral. Hai que facer campañas específicas de permisos de paternidade. Non pode ser a nai a que asuma a crianza absoluta dos fillos mentre os pais dicen como eu traballo, que faga ela, porque é moi cómodo. Temos tamén que incorporar a perspectiva de xénero e criterios pola igualdade nas distintas accións municipales. Hai que, nas contratacións, nos pregos das condicións, un sello de calidade polos dereitos laborais e o emprego digno, hai que promocionar a economía social. Tamén temos que adoptar medidas encaminhadas á eliminación no seu ámbito da discriminación directa e indirecta na desigualdade salarial entre homens e mulleres. A brecha salarial non é soportable ningún minuto máis. Unha muller que faga o mesmo traballo cun home, por forza, ten que cobrar o mesmo que un home. Non pode haber un 30% de disminución salarial dunha muller sobre un home. A mesmo traballo, mesmo salario, para todo o mundo. Temos que estudiar e potenciar as fórmulas de creación de emprego local, e con este remato, hai que adecuálas ás mulleres desempregadas neste ámbito, e dentro, sobre todo, dentro do marco da economía social. Supoño que despois abrirá un turno de preguntas, quedan cousas colgadas, que as introducirei así, subterfuxamente. Moitas gracias. Bueno, xa estamos tardando en levaros a todos o concello. Eu pareceme unha cidade, ademais, cada unha das visións, o sea, completamente encaixable, o sea, isto se ve que é un proxecto comunitario e non competitivo, porque realmente todas as ideas encaixan no mesmo proxecto. Entón, agora a idea é establecer unha rolda de preguntas. Unha cousa, falta un candidato, Xosé Mosquera, que estaba traballando, si... No, si entre todos a comiche de xo tempo de Xosé, pero quero dicir para que saibades que hai outra persoa que non está aquí que tamén é candidatable ás municipais. Ábrese unha rolda de preguntas, se non houbera preguntas, poderíamos sacar aquí un tema e minuto, mellor. Ah, vale. Bueno, igual non queren sair. A ver, Sí, acerco. ¿Alguna pregunta por ahí? Sugerencia, vamos a ver. Todos no somos Ourense en Común. Pensando sobre este debate, viñésema a mente, ao Maxín, o tema da lei de réxime local. Sabedes as limitacións que ten o concello, os concellos en xeral, para poder facer cousas, para poder facer calquera cousa, sobre todo ahora o que decía Carlos de emprego, o que dixistes de emprego, ¿no? Eu penso que unha das cousas que temos que ter moi claro é que temos que pular moitísimo por combatir a lei de réxime local e porque os concellos teñen máis participación nos presupostos xerais do Estado. A día de hoxe os concellos teñen un 13%, teria que ir ao 33% para as comunidades autónomas,
autónomas, 33 para os concellos e 33 para os estados. Quer dizer que a hora de facer o programa, penso que isto temos que lo ter moi en conta, porque senón é que despois estás atado de pese máis, non podes porque acabas na cadea, ¿no? Quer dizer que isto é unha cuestión importante para que teñamos en conta. Pregunta. Si queredes... Como non é unha pregunta e unha reflexión, pois eu lanzo outra reflexión, non? Eu creo que temos tamén que contextualizar no momento onde Ourense en Común nace, non? Ourense en Común nace nun momento, nun ciclo electoral que abrese en maio e en 2016, creo que son as autonómicas, non? Sí, a principios de 2016, péchase. E é un ciclo electoral que, bueno, os que somos así historiadores e vemos os tempos longos, empezan a coyuntura do momento, empeza a dar casualidades e causalidades que permitirán, ou si todo parece ser que de desemboca polo mesmo camiño, transformacións de calado superior. É dicir, eu non me limitaría, porque que detrás dese debate da lei de réxime local tamén poderíamos entrar no debate das diputacións, é dicir, que estamos subxugados a outros entes superiores, non? Pero eu non vería Ourense en Común só, é dicir, Ourense en Común é un proceso municipalista de base local, pero que se marca nun proceso global de transformación que se o queremos levar xa a Europa, pois do sur, non? Contra o norte, contra a troika e demais. Entón, todos estes debates son importantes, pero eu iría, como na universidade que me tiraba antes a lanzamarcos, como cumplindo un cronograma e por fases, non? É dicir, nos vamos a marcar ben claro non tanto os objetivos, sino os métodos. É dicir, vamos a crear hexemonía de como se teñen que facer as cousas e imos intentar que esa ola medre e imos intentar precisamente igual non limitarnos aquí, sino atacar a lei que nos construñe, non? E levo tanto a lei de réxime local como a propia existencia das diputacións ou outros, vale, que supoño que tamén chegará o momento de debatilos. Non sei se queredes... Unha cuestión máis? Non chego xa, xa. Alguna pregunta máis? Tens por aí? Pois, se queredes, podemos lá. Outra cuestión ao respecto. Que son os candidatos? Non, simplemente... Porque como se falou moito de emprego, eu penso que os concellos teñen que facilitar emprego, emprego sostible, cooperativas e demais. Sabedes que tamén os concellos, tampouco a día de hoxe, pola lei de réxime local, tampouco están autorizados para crear emprego. Unha cuestión que podes... Entón, creo que é outra reflexión que tamén temos que facer en alto, porque de nada sirve que nos poñamos un programa que temos que... Por exemplo, a lei de dependencia. A lei de dependencia, unha cidade como Ourense, un concello como Ourense, que ten moita xente maior, dependente e tal... Non a podes, imagínate que dentro do concello intentas facilitar, crear emprego a través da lei de dependencia, tampouco podes facer, por iso digo que é unha cuestión nodal, no tema, un pouco para que opinemos todos. Pois eu, sí, falamos 30 segundos, así, moi rapidamente. A min particularmente non me importa que o concello poida contratar ou non contratar xente, porque o que se pretende é crear unha dinámica de creación de emprego fora da administración. Antes apuntaba Martiño, algo que a xente... O vou a falar moi claramente. Temos augas termais e non temos ninguna marca de auga relacionada con Ourense. Temos augas termais e non temos ninguna fábrica de xabóns, de perfumes e tal, que podían levar cooperativas. Eu son un gran defensor da cooperativa, porque a cooperativa está formada por moita xente, aquí Martiño tamén, que ten unha, o podo dicir, que non se pode marchar a ningún sitio. Temos aquí un insigne veciño chamado Adolfo, bueno, non sei, creo que traballa con roupa, sí, que no momento que lle interesa, porque a empresa colle marcha. Ese tipo de empresa non me sirve. Tampouco creo que nos pode servir que nos veña o Corte Inglés dando 200 postos de traballo, pero son 200 postos de traballo que se quitan o comercio local.
visión tan global a xente non a ten. Non me sirven empresas puntuais que me elaboren, senón cousas, tamén o apuntaba aí o Marcos, que sean perdurables no tempo. Unha marca de auga, as chocolaterías que se percharon todas en Ourense, que non sei que pasou con todas as marcas de chocolate, o sector primario. A gran posibilidade e a gran sorte que ten unha cidade como Ourense é que temos zonas de rural que se poden aproveitar. A día de hoxe, o menos sei, pero facer aerogeneradores, o mellor dentro de 20 anos, cunha visión a 20 anos, non hai esa posibilidade de seguir facendo aerogeneradores ou coches. Van a poder os de Vigo seguir facendo coches toda a vida, máis comer, creo que precisamos todos comer. E despois, por outro lado, a lei de dependencia, ¿sí? Unha lei de dependencia que aquí se aproveitou, se podía facer praxe pedagóxica, contratando tamén a homes, sacando a imaxen de mulleres que cuidan de enfermos, tan paternalista. Tivo a oportunidade un concello que ten un plan de igualdade de xénero e que o curso para traballar na axuda no fogar foi exclusivamente para mulleres. ¿Sí? E ten en conta que tamén se pode, dende o Concello, abogar a profesionalización dos servicios sociais. Dende o Concello, E despois outra cousa. Eu creo que é hora de recuperar para o Concello certas privatizacións. E diredes, haberá que pagalas. Eu penso que non. Porque Bendex, que eu saiba, conseguiu esa adxudicación a través de mala praxe. E nos poderíamos facer legislación para reivindicar esa mala praxe e é un incumplimento de contrato. Que polas leis nos poden largar, estamos para que nos larguen, pero porque estamos para cumplir o vosso mandato. Bueno, eu suscribo casi todo, que si por decir todo, vamos, pero quedome con esa última frase, nos estamos para que nos larguen. Eu estou disposto a, e eu supoño que todos os meus compañeros igual, o importante de Ourense en Común non é a persoa que está, sino o proceso, e se a persoa tense que baixar do carro para que entre outra e siga apoiándonos no proceso, pois chegará o momento onde nos fagan caso, non? Eu, a proposta de Guti é moi interesante, o sea, a pregunta e a reflexión de Guti é moi interesante, e eu a min viuseme a mente a frase esa de Einstein, non sei como era, sei que era que en tempos de crise a imaginación vale máis que, non sei, a rematar, porque es que cina, pero é algo así, non? Todos sabemos o que quere decir. E eu creo que en tempos de crise como actual hai o Concello, non? A nosa administración local pode implementar medidas que non requiren, que comentaba Lito, que non requiren unha inversión potente ou que moitas veces ni sequera require que eles contraten a xente. E estou me referindo a unha cousa que apuntaba Carlos Fantástica, de que nos concursos públicos pois se primen determinados elementos. Falaba Lito da economía social, falaba Carlos da igualdade de xénero, non? Pero eu vou a cousas tamén máis prácticas, e nos na cooperativa estamos en Allariz, e nos vimos como Allariz despegou precisamente implementando un modelo de apoio a pequeno artesán. O meu pai é artesán, e cando se estabiliceu en Allariz fai, xa non lembro, 12 ou 15, non sei, estableceuse por unha medida do Concello que era un acordo que había entre os propietarios dos locais e o propio ente municipal que se comprometía a non subir o aluguer X tempo a cambio de pues unha serie de prebendas que non sei cales eran agora, porque cando falaba meu pai non lle escoitaba, pero supoño que sería progresión fiscal e demais, non? E aí poderías implementar o que apuntaba precisamente o compañeiro do casco histórico, de revitalizar o casco histórico e demais. E outro exemplo que tamén é bastante sinxelo de facer, nos cando pateamos con Miguel todas as rúas de Ourense, todos os barrios, as galerías de Ourense, bueno, e supoño que en outras cidades é un modelo fracasado, non? É un modelo que non triunfa. A gas, algunhas moi concretas, como a da Rúa do Paseo, que está nun nodo de movimento brutal, non? O resto das galerías non funcionan. Estou pensando na do Couto ou na de San Francisco, non? Noutros lugares, desto igual sabe máis Marcos, noutros lugares implementan modelos sobre as galerías precisamente para desenvolver prácticas de imaginativas que son emprego. É dicir, nesa liña estratégica que eu penso que debe seguir Ourense, non? Desa cidade saudable, esa slow city e demais, eu penso non as galerías saudables, é dicir, a posibilidade, eu coñezo amigas que son perruqueiras e teñen problemas porque non as contratan, é dicir, a posibilidade de que esa
chica autónoma poda montar unha perruquería enfrente, unha tenda de estética, fisioterapia, ademais, cunha serie de medidas, non llevas a lugar o espazo, pero dende o concello poda haber progresión fiscal para ese serie de emprego, e é un emprego de aquí, de calidade, bueno, que fixa poboación, poboación nova, porque os emprendedores, a maioría, a lo menos hasta que chegou a crise e tamén se cargaron os de arriba, non? Pero a lo menos a maioría é xente nova e pode implementarse dende aquí. E repito, sempre cunha idea de cidade a futuro. Eu aquí vou a falar de Allariz, creo que todos o temos un pouco na mente. Dende o inicio sabían o que querían ser. Agora, bueno, nos últimos anos diversificaron do sector turístico, servicios e demais, levan outra liña, pero todos entenden o que querían. É dicir, había unha estrategia do que querían, e o mellor modelo é nos cando vamos a proxectos de revalorización patrimonial e demais, se falas con alcaldes, alcaldes do Partido Popular, e dinche, mira, si algo así que me lo dejes como Allariz, é dicir, é marca, non? Pois un pouco eso, creo que o que se debería buscar aquí. Complementario que dice Martiño, imaginación, é dicir, como decían antes, con cartos faino calquera, entonces, imaginación. Desde o Concello, incentivar iniciativas o cooperativismo. É dicir, o cooperativismo no sentido de que busquemos grupos de xente moza que é a que máis necesita ese traballo. Vamos a traballar un pouco ca imaginación. A zona termal toda, desde a Ponte Romana hasta a Chapasqueira. Por que non coller media docena de rapaces do barrio da Ponte, porque está allá ali, esa zona síntena como propia, incentivamos unha cooperativa de xardinería, por poñer un exemplo, que serán esos os cuidadores desa zona a coste X, pero que teñan un tempo de que mentre nos estemos sentados aí, sea eu, sea outras persoas, desenrolen o seu traballo e se busquen un futuro nese ido. Desas cooperativas podríamos crear centros en todos os barrios. Fai unha labor de emprego, fai unha labor educadora, porque se eu cuido o xardín do meu barrio, cuidadito non me piso o xardín. Todo eso, porque eu non me creo, teño moi pouca fé na gran multinacional que nos vai dar traballo a todos. Eu penso máis nos pequenos empregos que fan que a base do triángulo sea moito máis grande. Se un morre, o triángulo sigue aí. Se o resto, vímolo aquí, no polígono se chegaron grandes empresas, todo o mundo traballaba ali, con unha cantidad de dinheiro público impresionante, que cando o dinheiro público esgotou, a empresa desapareceu e a xente volveu quedar na rúa. Non creo nesas macroempresas, creo nas pequenas empresas que se van construindo todos os días, día a día, e que se un día, por desgracia, alguna falla, non complica a vida de ninguén. Por iso, desde o Concello, ao mellor non se pode contratar como iniciativo, pero sí incentivar esa creación de pequenas empresas. O que falaba antes nos barrios, é dicir, hai necesidades que a xente anda buscando recomendación para que alguén lle cuide o neno mentre vai traballar. Por que non se vai unha cooperativa e comedores nos barrios, garderías infantis nos barrios, que a propia xente do barrio que se pode xuntar en cooperativa e facer esa pequena labor de emprego. Esas pequenas iniciativas, pero moitas e en moitas zoas. Simplemente aportar dúas ideas máis. Totalmente por de acordo co que dicen os compañeros, porque, bueno, o que estamos falando sempre, as ideas que temos aí. Bueno, eu, a colación desto, tamén quería dicir que o Concello, evidentemente, non pode dar empleo a todo o mundo, porque non ten incapacidade nin por nada.
Home, xa sabemos como é pois, a Diputación e en que consiste o traballo no Concello de Oxe, 900 na Diputación e 900 ou 900 e pico pois, no Concello, non? Pero bueno, máis dai xa non se pode ir. Pero sí que o Concello ten moitas ferramentas, pisos, locales, etcétera, pois, etcétera, mirando. E moita xente pois, con ganas pois, de facer cousas. E non ten financiación, non ten local, pois non ten sitios, joder. Pois o Concello ten que ter a capacidade de recibir proxectos de pequenas pues, empresas, de pequenas cooperativas X, e o Concello valorar se si iso é un proxecto viable e apoyalos. Tanto por no tema de que necesitan pues, un espacio, se xa por no polígono, se xa pues, un baixo, se xa pues, un piso, bueno, pues tédelo aí a vosa por disposición, baixo unhas condicións, etcétera, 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 etcétera. Por que non se pode pues, facer iso? Pregunto meu. O sea, realmente o que estamos facendo é por, pois, en valor, o noso territorio, en que por ciudadáns. Eu creo que pois, o que falta aquí é vontade. Ganas temos nós. Pois, os que están aí teñen ganas, pero de encher os cuartos para o seu bolsillo. E non para nós, para as personas. Eu vou recoller ese guante, vou sumar os guantes que todos que tendes aquí. E vou a falar dunha experiencia que tiven eu. Eu compartín un proxecto europeo e tuvemos un socio que era noruego. Entonces, onde entraba o Concello nas empresas dun clúster da era un clúster de novas tecnoloxías que, bueno, que en Noruega, que al ano paralelo 55, que eso xa é moito máis alá. O Concello servía ás empresas casi como banco de proba. E vou a poñer o exemplo que me fixeron a min. É moi ligado ao noso territorio que cando a xente envellece e vive soas nos pisos. Pois ali había un grupo de empresas hipertecnolóxicas, nivel máis puntero de tecnoloxía, que querían empezar a monitorizar os pisos. E claro, faltaban os clientes. Quen os poñía? O Concello. É dicir, o Concello, a través dos servicios sociais, asignáballe as hipernovas tecnoloxías que estaban desarrollando estas empresas a uns usuarios e tiñan a experiencia de usuario, que nesto da ciencia sempre é moi interesante a experiencia de usuario. Que foron facendo esas empresas locais de Noruega al lado paralelo 55? Medrar, e medrar con coñecemento. É dicir, os nosos usuarios dalá necesitaban este servicio, nos como empresa fomos capaces de darlle este servicio e a maiores aquil. Que fixeron esas pequenas empresas de Noruega? Creceron por Europa. Ese é o objetivo. O objetivo, cando nos falamos de que como un concello pode axudar a unha empresa, é cando volvo outra vez aos famosos datos e ao famoso coñecemento. Solo se pode crecer neste mundo con calidade. E con calidade non, con excelencia. Porque a competencia é feroz. Pero feroz de que te pisan e non saben quen eres. Pero sí, e ahora retomo o que antes estaba falando, nos, por desgraza, temos unha poboación bella non, digamos que a pirámide poblacional está a punto de escachar, Galiza vai ser unha nación, somos nación pero sin habitantes, ao final eso, pasaremos a ser unha cousa así, nun limbo. Temos o potencial, temos a Universidade de Vigo que potencial, porque non dende o Concello ya axudamos a crear empresas de extremada calidade que compitan fora, que creen o valor engadido aquí, porque moitas veces temos os recursos, e pasa ya Martiño, pasa ya Lito, pasa xa ti Miguel, que os fillos, os nosos compañeiros emigran aportando todo o seu coñecemento, todo o seu valor añadido noutra comunidade. E despois aquí estamos nos que parece que quedamos a defender o último reducto das Galias, parecemos uns valientes, porque no fondo somos valientes que queremos darlle un pulo a esta situación. Existe, é dicir, existen modelos nos que o Concello, as empresas privadas que teñen dereito a gañar diñeiro, que teñen dereito a medrar, que teñen dereito a conquistar un servicio que é necesario para a sociedade. Pois, xuntemos
Ahora xa, no, antes, cando empezou a Unión Europea, falábase dos tres piares, non? Que era o goberno, a universidade e o goberno universidade. Faltame un. Pero bueno, goberno universidade. Empresa privada. Goberno, universidade, empresa privada, era a triple hélice, que agora xa en Europa que estamos no horizonte 2020, porque todo isto hai que contextualizalo. Nos ao mellor estamos nos movendo nun marco que hai que Ourense, pero Europa fai plans a 7 anos. Entón, o seguinte plan é Europa 2020, e empezou no 2013, só levamos un ano, pero Europa acaba no 2020, e no 2020 empezará a Europa do 2027. É dicir, somos marcos dentro de marcos. Con isto que quere dicir? Que nestes últimos 7 anos, Europa xa meteu o cuarto pilar, que é o máis importante, que é a cidadanía. Non se pode facer nada nunha Europa na que non hai un cuarto pilar que este implicado. Entón, esa é a realidade que nos movemos, aunque somos municipalistas, pero somos xeopolíticos tamén. As subvencións que recibe o Concello de Ourense, a mitade veñen de Europa. Hai que ser tamén realistas e que temos que cumplir os cánones que dice Europa. Pero bueno, aquí xa dicen o meu clúster, que se chamaba 55 grados, porque estaba lá no norte. Bueno, pues con respecto á materia laboral, creo que xa todos foron moi claros e pouco máis hai que añadir. Simplemente apuntillar aí a Lito que falaba de que él non quería esas grandes superficies que traen 200 empregos e destruen 200 empregos locais. Eu hai estudios, Lito, que certifican que por cada emprego que se crea nunha superficie comercial se destruen 3 no comercio local. O sea, que a relación é 200 por 600, o sea, a destrución é moito maior. Aparte de eso, tamén, ora, te felicito por a tua idea de revisar eses contratos con esas empresas que o Concello ten contratada, que hai moitos deles que incumplen. Un claro exemplo este día, todo o mundo está morvendo. Se contratou o servicio de poda e destrución dos árboles todo o Ourense. Xa, delito é o que están facendo cos árboles, pero que delito tamén é como están facendo. Non é de recibo que unha persona de 20, 21 anos este subida nunha escaleira apoiada nunha rama do árbol que está cortando. Eso incumple a normativa laboral, pero que vamos, dende o primeiro hasta o último punto. Están incumplindo. En base a eso, hai que baixar a ese home da escaleira, buscar ao seu xefe, e se hai que romperlle o contrato diante dos fuciños, romperlle, porque non se pode traer a xente así. Porque se para abaratar custes nos servicios que dá o Concello, temos que votar por o chan os convenios, e temos que votar por o chan toda o que levan loitar os nosos pais, os nosos avós, para ter unhos traballos dignos e seguros, pois para eso non o queremos. Eu personalmente non o quero. Eu quero que se o emprego que cree directa ou indirectamente o Concello sea un emprego de calidade. Non vale aquelo de, comentaban outro día, bueno, municipalicemos a auga, pero eso sí, as averías que as faga unha empresa privada. A ver quen o chulo que chama un funcionario para que se levanta a 3 da mañá para arreglar un tubo. Pois terá que ser o chulo que o chame e terá que ir un funcionario. Se terá que compensar como poña o seu convenio, pero terá que ser así. O que non pode ser é que chames a empresa que che vai as reparacións e que veña unha persona seguramente sin cobrar esas horas, seguramente sin cobrar, baixo amenaza de que se non ven o lunes está despedido da empresa e que nós, como Concello e como organismo público, nos aproveitemos desas situacións para abaratar os servicios. Eso non é tolerable, polo menos baixo o meu punto de vista. Mas nada, moitas gracias por a vosa atención. Simplemente un apuntamento, todo o que aquí se dixo está clarísimo que o dá, acepta ou así, no, onde sexa. Simplemente dicir que é triste que no Concello de Ourense, inda que non dependa do Concello de Ourense, prácticamente a empresa máis importante sexa a Diputación, non? E xa sabemos como son e como foron dados eses contratos. Falaba antes Xosé Manuel Gutiérrez das limitacións que teñen os concellos en canto ás competencias. É así,
non podemos cambiar de momento. Temos que loitar por cambiálas. Está claro que o que debemos é loitar porque na lei de régimen local pois se poidan conseguir máis avances. En canto que se falaba da implementación do comercio local, está clarísimo que moito máis productivo, sería moito máis productivo para a vida desta cidade dar incentivos, mellor dito, ter a posibilidade de darlle vida aos comercios e non tanto as contratacións a dedo. Non? Por último, engadir a todo o que aquí se dixo, que sería tamén importante ver un Ourense falar do Gran Ourense, non só dos límites do concello. Creo que o Ourense, como tiven antes na intervención, desa terceira cidade galega, dese pulmón de cidade, de capital de provincia, pero tamén da cidade do interior máis importante que ten Galicia, tirar, forzar as distintas administracións e tamén aos distintos axentes sociais para crear emprego, para fixar poboación. Como dixen antes, as persoas son as que moven e as que fan vivir a terra. É o capital máis importante que temos. Alguna pregunta máis? Tens por aí? Alguén quere apuntar algo? Non? Pois rematamos, porque isto vai pechar, ou que, se alguén quere, te des un minuto máis, se queredes. Non, está descansos. Pois sale. Falta un compañeiro, falta Xosé Mosquera. Non, non chegou. Xa sabemos, pero non chega. Non. Ah, hombre, unha vez que me dan... Bueno, pues nada. Moitas grazas a todos.